a outra cara do monte, aproveitamentos alternativos. Quero daros a benvida en nome do reitor da Universidade de Vigo, que non pudo acudir aquí, eu son a directora de investigación, están comigo na mesa o decano da Facultade de Biología e a directora do Laboratorio de Psicología, Marisa Castro, que tamén a principal organizadora desta xornada. Antes de dar comezo, vou darle a palabra ao decano de Biología, cando queiras, Jesús, podes. Bueno, pues buenos días a todos. Gracias, vicerrectora, por la presentación. Y pues para la Facultad de Biología, como decano, teño que expresar o agradecimiento a todos por a vosa asistencia a esta actividade y sobre todo comentaros que para nós é pues, un motivo de satisfacción enorme poder colaborar na realización de unha actividade que considero que é enormemente interesante e será estas sesións informativas, de debate, de reunión de distintos xente procedente de distintos sectores que teñen moito que decir para un sector tan importante como é o do monte en Galicia, non? E, bueno, teño que agradecer, porque desde o punto de vista da facultade nos colaboramos, pois temos os nosos medios que temos a disposición de todo este tipo de eventos, pero que tengo que agradecer enormemente a xente que se implicou todo o que a organización en sí do evento. Entonces, a toda a xente de Inico Galicia Plantae, pues, a Andrés, María, Hugo, eso es, Paula, pues a todos vos, o agradecemento por o traballo feito, por levar a cabo todas as xestións, sobre todo por ter a iniciativa e o impulso de sacar adiante unha actividade deste tipo, que é algo novo, que non estaba en marcha, non se había feito nunca aquí. Para nós é unha satisfacción poder ver que concretouse nestas xornadas que figuran xa neste planteamento que se fai. Por suposto, teño que agradecer a Marisa Castro, que é a líder do grupo, que sempre participa en todo o que organizamos aquí na facultade. Está Marisa por medio, imagino que a nivel da universidade ten moita relevancia tamén na organización de cousas, e é unha persoa super dinámica que se ilusiona con proxectos como este, con moitos outros, que se ilusiona facendo partícipe aos demais de todo o que é a biología, neste caso a micoloxía, e que é un orgullo tela de compañeira, é unha enorme satisfacción tela de compañeira. Ela sabe que se lle quere moito na facultade e realmente, pues, en fin, eu digo palabras só de cariño para Marisa porque está en todo, e para mí é unha enorme satisfacción tamén, pues, poder colaborar en todo o que fai, porque además está sempre moi ben feito. Así que, Marisa, moitísimas gracias por o teu traballo e por toda a xente que te acompaña nesta aventura. Eu creo que é moi importante poñer en marcha estas xornadas. Estamos falando dun sector productivo que ten unha importancia grandísima en Galicia, como todo o sector primario, e non cabe duda de que toda a explotación forestal e todo o uso do monte ten unha importancia económica grande, unha relevancia grande. Estamos falando dun problema medioambiental evidente, está falando do ambiente, do que forma parte do noso medio ambiente, que é todo o sistema vegetal e animal que vive nos bosques. Estamos falando de un aspecto sociolóxico importantísimo, como é o despoboamento do medio rural, que as zonas están quedando ailladas e sin xente que viva ali por falta de alternativas, en moitos casos a nivel productivo, aparte de outros déficits que pode haber no medio rural, pero está claro que é un sistema que se considerou esgotado durante moito tempo e, sin embargo, temos uns recursos tremendos que debemos ser capaces de sacar adiante si queremos plantear seguir con esa alternativa de producción e de mantemento do medio ambiente. Estamos falando de un problema grandísimo que temos como son os incendios forestales, e todo o que a eucaliptización, que non cabe duda que avanza inexorablemente polos montes de Galicia si non hai unha alternativa que permita controlar toda esa masa vegetal e adecuada a uns intereses que teñen que ser intereses da sociedade global, de Galicia en global, non? Por lo tanto, ten que haber unha intervención moi forte por parte dos xestores, da administración,
ten que haber moitísimo debate para saber o que podemos facer para sacar o máximo rendimento. E eu penso que iso é o que está facendo estas jornadas, é dicir, estar aí no debate, e creo que é importantísimo que a universidade, moitas veces os profesores universitarios pecamos de estar nos despachos, nos laboratorios e olvidarnos un pouco dos problemas máis reales da sociedade, non? Pois a universidade ten tamén que participar neste debate, ao fin e ao cabo é unha obligación que temos. E eu creo que é importantísimo, por lo tanto, abrir estas jornadas e bueno, informar que a universidade forme parte do debate e que haxa xente representante de distintos sectores e podamos sacar conclusións, non? Por lo menos unhas primeiras conclusións. E oxalá que isto poida continuar en outras ocasións e o que podo facer por parte da facultade, por suposto, decir que estamos dispostos a colaborar en iniciativas deste tipo e que para nós é un orgullo poder participar e por suposto, arropar a xente que se implica fortemente en organizar estas actividades, non? Así que reitero as miñas felicitacións aos organizadores, espero que para todos sea unhas jornadas productivas, interesantes e realmente que teñan continuidade, sería fantástico. E nada, simplemente desearnos desearnos, porque eu quero participar tamén como ente ao largo do día de hoxe ou de mañá, se me permiten os organizadores, e desear que saquemos o máximo partido todos posible. Así que moitísimas gracias a todos e que as jornadas sean un éxito. Gracias. Bueno, bons días a todos. Como xa sabía que o decano fala moito, me ve cortito. Primeiro, dar as gracias a estas vuestras meus compañeros que teñen na mesa, porque tantas felicitacións casi me bonita e encima poñen nerviosa, pois a estas alturas xa non sei se pensaba que non era capaz, pero sí son. Benvidos a todos a estas jornadas da outra cara do monte. Desde logo fago votos para que o que nós poidamos aportarse vos sexa de utilidade, pero sobre todo porque queremos aprender moito de vos. Só hai unha maneira de avanzar na vida que é escoitándose e intentando analizar o que os demás nos contan e desa maneira poder seguir paliando. Estas jornadas, como ben se acaba de decir, son organizadas polo Laboratorio de Micoloxía e Micogalicia Planta, e que casi son los unos son los otros e los otros son los unos. Micogalicia Planta naceu realmente formalizou a súa creación en 2017 e tiñamos en meta chegar a facer algo desto e con un tempo relativamente corto. A Micogalicia naceu con dous obxectivos. Por unha parte, educación ambiental, micolóxica e vegetal. É dicir, tentar informar a sociedade dunha maneira rigurosa, dunha maneira científica, dunha maneira veraz, sobre o mundo da micoloxía, o mundo das plantas e o seu posible aproveitamento. O segundo, vai directamente para un aproveitamento alternativo do monte. Aproveitamento alternativo e sustentable, é dicir, que realmente, aquí teño vos amigos, enxeñeiros como Carlos Juan, que normalmente sempre en clase falan dos enxeñeiros, pero iso é porque discrepamos en moitas cousas, pero hai enxeñeiros que están tamén lutando por este tema e por esa razón estamos intentando xuntarnos todos, formar unha piña para que iso poda salir adiante. Suso falaba agora do despobolamento rural, efectivamente, é un dos grandes problemas que ten esta Galicia nosa e todo o norte de España e todo o norte de Portugal e todo, é dicir, o rural nestes momentos non está sendo habitado e máis ben está sendo desertizado e é unha bola de neve, é dicir, canto menos xente hai, os políticos menos votos teñen, por lo tanto, menos invirten neso, por lo tanto, unha de dúas, ou lle damos unha volta a eso, ou se non realmente o rural será sempre un sitio, simplemente para ver. O intentar procurar estes objetivos eran uns objetivos que eu levo casi 30, 38 anos, non sei, traballando xa desde o punto de vista da micoloxía, na divulgación, no contacto ca xente, pero parecemos que este momento era un momento propicio e de aí naceu ese precioso cartel, que foi un pouco obra de todos, pero especialmente de Paula, no que saliu unha cara de madeira toda triste, porque realmente no monte non se aproveitaba máis que a madeira, e en cambio veis a outra toda sonrente, toda feliz, porque está chea de cousas que se poden aproveitar, cousas que nos pode dar o monte. Pouco máis teño que decirvos, quero que disfrutéis, quero que nos axudéis a aprender un pouco máis e se vos podemos enseñar algo, moito mellor. Pero antes de acabar, quero agradecer de forma máis formal, por unha parte a señora vicerrectora que ven representando a reitoría
pero sei que Belén é unha muller moi ocupada, de que está ahora mirando o reloj porque ten que marchar correndo para Pontevedra, pero bueno, non nos quixo deixar solos nesta súa casa, porque ele é profesor de Ciencias do Mar, polo tanto, agradecemos enormemente. De decano non pouco teño que decir, que vou decir de Suso, Suso non vou decir que é o mellor decano que houve nesta facultad, porque igual non nos ofende, pero desde logo eu a Suso descubrino como persona, como decano, e vamos, estou totalmente fascinada con él. É unha persona super traballadora, super colaborador, cando lle pides algo está sempre aí, e a facultad está sempre ao servicio dos profesores e dos estudiantes, que como ten que estar nunha facultade, porque a facultade é de todos. O Consello Social da Universidade de Vigo, porque nos axudou económicamente un pouco, podía ter explicado un pouquinho máis, pero bueno, algo axudou, e entonces tamén o quero agradecer. Desde logo os ponentes, porque cando empezamos a chamar a xente, todos nos preguntaron, decídenos rápido cando é as fechas, porque temos que reservar as datas, senón igual nos colle fora. É dicir, naide dixo, non vamos a ir, senón vos avisádenos que nós estamos aí totalmente desinteresado e a participación, bueno, pues encantadores. Gracias, neste momento miro para Juan porque está aí, pero todos. E desde logo, se vos non estuverais aí, de pouco vale que estuvéramos os ponentes e que estuvéramos nós. É dicir, que gracias por confiar en nos. Muchísimas gracias, espero que non sea de perpetuidade. Marisa. Bueno, para mí é un placer estar aquí porque, bueno, como dei, Marisa xogo na casa porque eu son profesora deste centro, desta facultade e además que son biólogo, que fixen a tese en Ciencias do Solo e que, polo tanto, sei a importancia do monte, para mí, pues, é moi importante estar aquí neste momento. Bueno, quero felicitarvos en primeiro lugar porque, bueno, foi todo un éxito esta xornada. Bueno, eu personalizaba na persona de Marisa porque é a quen coñezo, pero, bueno, evidentemente, a miña felicitación pues, vai extensiva a Facultade de Biología, evidentemente, e a todas esas personas que nombraxedes, incluso o sacrificio, o dibuixo tan bonito da portada das xornadas. Felicidades a todos e, bueno, moita sorte na organización. Bueno, nestas xornadas, pues, tedes como 2 días, non? O primeiro día pues, van a ser unha serie de conferencias onde pues, vai ser por de manifesto a problemática dos avances dos últimos anos do sector forestal. E o segundo día creo que tedes unha salida a un dos montes comunais e despois tedes como unha xornada de traballo, non? Na que faredes debates e sobre todo aí é a parte máis importante, non? Onde vades pues, decidir cales son esos aproveitamentos alternativos, non? Plantear un pouco pues, todos esos aspectos que mencionaba antes do decano. Eu, bueno, espero que estas jornadas sean moi útil, pues, tanto para os propietarios dos montes, como as mancomunidades, pero tamén para a cidadanía. Creo que tamén está de balde para os estudantes, ¿no? Bueno, en relación con eso, pues, tamén resaltar que na Universidade de Vigo temos a titulación de Seguridade Forestal, está o seu director, que ten Juan Picos a primeira conferencia, que vai dar e probablemente pues, poderá explicarnos un pouco máis e animarnos a facer a carreira, se queredes, incluso despois de terminar a de biología, é unha opción moi boa, e tedes esa posibilidade. E tamén, pues, desde o meu punto de vista, como vicerreitora de investigación, tamén considero que na sociedade actual pues, é impensable pues, falar de un futuro sostenible dos nosos montes sin pensar en investigación, ¿no? Sin tratar o tema que sea llevo a investigación. ¿No? En Galicia temos varios exemplos, ¿no? De investigación neste sector. ¿No? Por un lado, pues, ademais do traballo que se faz nas facultades de biología ou na Escola de Seguridade Forestal, pues temos o Centro de Investigación Forestal de Loubizán, que depende da Xunta de Galicia. Temos tamén a Misión Biológica de Galicia, que depende do CSIC. E, a nivel nacional, pues podemos falar do Instituto Nacional de Investigación e Tecnología Agraria e Alimentaria. O cal quere decir que a investigación neste sector é importante e por moitos aspectos. ¿No? Se pensamos por un lado a importancia dos nosos bosques, pues eu teño aquí un dato de que só os montes mancomunados en Galicia ocupan a 4ª parte do noso territorio. Iso supón máis de 600.000 hectáreas. Pero, bueno, non só polo espacio que ocupan ou pola extensión que ocupan. Hai outros moitos aspectos que se han resaltado o señalaba antes o decano, que son a importancia medioambiental, a importancia económica e a importancia social. Temos que pensar que é clave mellorar os espacios forestais desde o punto de vista pues, da biodiversidade, da fixación de carbono, da disponibilidade de agua, da conservación do solo, moi importante para os cultivos tamén, da paisaxe, en xeral. Bueno, todos estes aspectos son necesarios para
mellorar para o bienestar de toda a comunidade e asegurar a perdurabilidade e a conservación deses solos, deses montes. E tamén para prepararnos frente a factores de perturbación. Tamén se asumiñaba antes sobre o cambio, os incendios forestais, o cambio climático, as enfermidades, as pragas, todos eles, pois, de algún xeito, requiren dunha investigación de calidade. Esta investigación pois, está a contemplar nestes centros que decíamos antes e nos plans nacionais, pero non só nos plans nacionais. Eu a semana pasada estive nunha xornada do novo programa Marcos, que é o programa Horizon Europe, e neste programa algún dos retos son a saúde do solo e tamén o solo como fonte de alimento para garantir o suministro e reparto xusto de alimentos. Este, ademais, é un dos obxectivos de desenvolvemento sostible da vindeira Agenda 2030 e que, por tanto, será moi importante para o futuro. Entón, bueno, que temos que investigar? Os efectos do cambio climático e reducir a utilización de combustibles fósiles. Aspectos como, por exemplo, a xestión sostible, o aproveitamento da biomasa, o aproveitamento enerxético, ou as prácticas de xestión dos montes, bueno, en realidade, representan oportunidades para mellorar o desenvolvemento económico e para a xeración. Aspectos, bueno, os que temos que pensar non só o que se venía pensando antes dos montes, un pouco do aproveitamento madereiro, agrícola ou ganadeiro. Hai outras moitas vertientes e outros moitos aspectos que eu penso que ides debatir ao longo desta jornada. Bueno, algúns destes aspectos sí que requieren pues, innovación, investigación, innovación en tecnoloxía. Galicia, en realidade, é un innovador moderado. Temos moi poucas pymes e moi poucas pymes que fagan innovación e que fagan innovación tamén desde o punto de vista tecnolóxico. E, sobre todo, hai un aspecto que eu subliñaría máis desta xornada é que é moi importante poñer no mesmo escenario a todos os actores, como é o caso que facedes aquí, e penso que é o máis relevante da xornada. En definitiva, espero que sirva un pouco de punto de encontro para todos os actores e para potenciar todos estes aspectos que mencionaba antes, para reflexionar sobre esas alternativas no noso sector forestal e tamén para o futuro do rural, cun relevo xeracional tan importante como tamén mencionaba antes o comunicado. E, bueno, rematar simplemente coa frase de que o monte é a nosa vida e con ese refrán que di que a quen boa se arrima e xa sabedes o final. Moitísimas grazas, vos deixo porque teño que marchar correndo para Pontevedra, queden a unidade da xornada e espero que teñades que nos vaya a ver durante todos estes